hai casos de compañeiras que teñen unha tarxeta de expansión. Vale, esta tarxeta de expansión hai que retirala. Entón, como se retira esta tarxeta de expansión? Primeiro, sacámoslle ese tornillo que ten aquí arriba, ese tornillo, vale? E unha vez está fora, esta tarxeta de expansión, fixadevos que ten aquí unha pestaña azul. Do que se trata é levantar un pouquiño de aquí atrás. Podes levantar, ponte tipo deste lado. Podes coller, se queres, podes coller desde máis cómodo así. Levanta un pouquiño hacia arriba, vale, parece que libera. E levantamos tamén, liberamos así facendo, volvemos hacia diante e hacia atrás, así, hacia un lado e hacia outro. Vale. Vai saindo. Máis que así, así. Vale. Sí. Parece que vai, eh? Sí. Vale, espera, que parece que está enganchado aquel lado. Sí que se enganchou deste lado. De aquí está liberado. Porque ten unha é mellor sacalo de aquel lado primeiro, que ten, fíjate, vale. La pestañita hay que Claro. echarle un pelín para la izquierda. Ahora xa sale, estou grabando onde non é, xa sale dos dous lados. É dicir, primeiro sacamos deste lado, levantamos hacia arriba, e despois deste lado. Vale. Xa pode retirar. Con cuidado, aí.